Os viñedos atópanse nestes momentos na etapa de prefloración, unha época moi importante para as vides, xa que marcará o futuro das colleitas. Nesta etapa, a maior ameaza é o mildiu. É un momento moi crítico para coidar do viñedo, non? Estamos ante unha climatología que está sendo propensa á aparición das enfermedades, do desenrolo das enfermedades, sobre todo de mildiu. Entonces estamos con a climatología típica da afectación das enfermedades. Deberíamos ter moita precaución porque no estado de floración é onde nos chegamos unha potencialidade moi grande da colleita. As abundantes chuvias e a climatoloxía suave está favorecendo a proliferación desta enfermidade. En excesivo mantamente mal, porque si que as chuvias se houbera unha temperatura máis baixa, pero a temperatura non é baixa, senón é agradable, ademais, pois que a humedade, que a chuvia afecta moito a proliferación das enfermedades, sobre todo do tipo de vista fúngico. Con lo cual, pois debemos estar máis encima do cuidado da viña desde o punto de vista de tratamentos antifúngicos. O aumento do mildiu leva os viticultores a facer máis tratamentos que noutros anos. No caso de Seaga, levan 2 tratamentos máis que na anterior tempada. Por iso, aconsellan aos viticultores informarse ben antes de tratar para previr enfermidades sen estragar a colleita. É ben asesorarse con un técnico especialista ou experto de alguén que teñan de súa confianza para ir mancándolle unhas pautas de praxis de tratamento para evitar a instalación das enfermedades e, lógicamente, evitar os daños de cosecha. Outros traballos que os técnicos aconsellan realizar son os dos coidados do chan, mantendo os viñedos limpios e evítanse outras enfermidades ou bichos que proveñan das ervas. Tamén resaltan a importancia da utilización dos equipos de protección, tanto na utilización de produtos fitosanitarios como no día a día para evitar os contagios por coronavirus.